continuamente a concesión desta preciosidade de escultura decirlle á Federación de Libreiros que eu fallei no meu proxecto de vida cando era pequeno, porque eu tive vocación de libreiro. Había un libreiro en Ourense na Praza Maior que se chamaba Casas, que era irmán de Augusto Casas, e tiña unha librería fascinante, era como unha especie de cova, agora volvo sobre o concepto de librería de cova, unha especie de cova escura na Praza Maior, nos baixos da casa do avó de don Ramón Otero Pederallo, nos Polón, e ali había todo, absolutamente todo o que se podía encontrar en materia de libros, e tiña un lugar sempre privilexiado para expoñer o libro en galego, porque aínda nos anos 40, aínda nos momentos máis duros da represión, houve libros en galego, e se esforzou xente porque houvese libro en galego, porque houvese fascículos, e se esforzaron os libreiros sempre en que estivesen os libros en galego nun lugar visualizable, nun lugar que estivese presente. Non podemos deixar nunca baixar esa garda, baixar a garda fora. Os libreiros tendes que ter sempre o libro galego á vista, e sei que o tendes, pero pedimos un esforzo ainda máis á vista, porque o feble é o libro galego. Outros xa sabedes que veñen moi ben recomendados de moi diversas formas. Eu teño que volver á palabra cova, porque a Academia Galega, que hoxe é premiada aquí tan xenerosamente, procede en parte dunha librería, tivo unha parte da súa historia estar nunha librería, a Cova Céltica, a librería de Carré, de quen hoxe guardamos o seu avantal de masón no lugar exposto, no lugar privilexiado da Academia. Foi un home amante da liberdade, amante dos libros, bibliófilo, erudito, e era o dono dunha librería, era un libreiro. Martínez de Salazar foi un editor, pero tamén estuvo próximo ao mundo do libro. Non se pode pensar a Academia Galega sin o mundo dos libreiros. Moitas grazas á Federación de Libreiros de Galicia, dignísimas autoridades, señor alcalde especialmente, o noso anfitrión, o alcalde de Lalín, o seu director xeral, Patiño, e cando digo Patiño, digo Xurxo, pero tamén digo o seu pai, digo o seu irmán, digo os seus primos, sempre unidos ao mundo do libro, sexa como profesionais, sexa como clientes. Aí estamos todos metidos. Beizón, como decimos na radio.